Boas tardes, somos María García Pita e Carmen Emiña Suárez, mestras de Educación Infantil no CEI Ponte dos Brozos e membros do proxecto Erasmus e Walking Through the Memory. O proxecto Walking Through the Memory centrase no estudio, conservación, posta en valor e difusión do patrimonio inmaterial e material da nosa localidade, a través da aprendizaxe baseada en proxectos e das uso das realidades inmersivas. Os materiais recóñense nunha plataforma de colaboración na que se comparte con a comunidade nacional e internacional os descubrimentos realizados e a súa difusión a través de múltiples formatos que incluen contos animados, videoxogos, exposicións virtuais. A plataforma non só permite recoller mostras do pasado do seu entorno local dunha maneira divertida e intuitiva, senón tamén adquirir coñecementos complexos analizando, colaborando, creando e compartindo información a través de ferramentas educativas diseñadas e baseadas nunha proposta curricular interdisciplinar e unha metodoloxía baseada en proxectos. O noso proxecto está a realizar no CEI Ponte dos Brozos, Arteixo. Somos uns dos centros máis grandes de Galicia, co alrededor de 1.100 alumnos e alumnas de educación infantil e primaria. No proxecto están implicados o profesorado e o alumnado de todos os niveis educativos. E tamén contamos coa implicación das familias que nos axudan tanto aportando información para o proxecto como facendo cos nenos e nenas as visitas e fotografías de Arteixo ou axudándonos nas nosas investigacións. No curso 2018-2019 iniciamos este proxecto Erasmus Working for the Memory adicado a coñecer o patrimonio de Arteixo, que nos, cos nenos pequenos, máis pequenos e pequenas de educación infantil, chamamos Arteixo Pequeno. A maior dificultade coa que nos atopamos foi decidir que e como traballar o patrimonio do noso concello con nenos tan pequenos. O primeiro que nos plantexamos foron os contidos máis axeitados para traballar cos nenos de educación infantil. O produto final do resultado de investigación, se íbamos a facer fichas, murais, vídeos, e a súa secuenciación didáctica ao longo dos tres cursos do ciclo de educación infantil. Para realizar parte das visitas e aportarnos moita da información que precisábamos, contábamos coa axuda do documentalista Xavier Maceiras Rodríguez. E as visitas que non podíamos realizar dentro do cole, contamos coa axuda das familias que fan os recorridos polos lugares de Arteixo que estamos a investigar na escola. De todas as ideas que foron xurdindo sobre contidos do patrimonio de Arteixo, fixemos unha selección e a seguinte secuenciación. En tres anos empezamos a traballar o entorno próximo. Comezamos o proxecto coa Ponte dos Brozos, pois esta ponte romana dá o nome ao noso cole. Entón, no recuncho de investigar apareceu unha foto da ponte e preguntamos, sabedes como é, como se chama? Lemos unha carta que nos deixaron as nosas mascotas Croque Pepe e aclaramos que é unha ponte moi importante, moi antigua, por iso o noso cole se chama así. Para que fose máis motivador, lles explicamos que as nosas ras viven no río por debaixo da ponte. Para poder visitar a ponte, pedimos colaboración ás familias. Entre todos e todas as nenas da clase, escribimos unha carta para invitarlas a descubrir onde estaba a ponte e sacar unha foto que enviaron ao correo da nosa clase. Esta actividade serviu de motivación para arrancar o proxecto e coñecer Arteixo. A partir desta actividade, fomos coñecendo outras partes do centro urbano do noso concello, como o centro cívico, acudindo á súa biblioteca a escoitar un contacontos, ou o auditorio a un concerto didáctico. O entorno do paseo fluvial, onde van habitualmente ao parque ou a pasear coas súas familias, pero coa escola foron mirando de maneira máis consciente xunto a unha técnica de medio ambiente. E fomos mirando o entorno, os tipos de árbores, as especies dos distintos patos. O balneario, posto que van a xogar á praza que leva o seu nome, pero non eran conscientes de que o balneario era ese edificio que estaba a carón e que dentro tiña bañeiras e duchas antiguas con auga quentiña que, según eles, curaba a espalda da xente. Tamén miramos de maneira máis consciente os edificios que estaban a carón do cole, como a Escola Municipal Infantil e a piscina. Traballamos tamén o escudo e o edificio do concello. E ao final do curso de tres anos tivemos unha nova visita a Ponte dos Brozos, desta vez dentro do cole e da man do documentalista Xavier Maceiras, que nos explicou como era o entorno da ponte no tempo das aboas.
E como colofón do proxecto en tres anos, fixemos un pequeno contiño sobre a ponte na que nos fomos protagonistas xunto con nosas mascotas a ras. En 4 anos comenzamos a investigar a costa de Arteixo, onde atopamos numerosas praias, paseo marítimo e 2 pequenos portos. Xa a finales do verán, as familias fixeron fotos dos nenos e nenas nas praias e recolleron o nome da praia que foron. Para traballar o cuidado da contorna, recolleron elementos naturais como plumas, cunchas, area, pedras e elementos non naturais como a basura, coa que traballamos a clasificación e aproveitamos para reciclar no mural. Este curso traballamos tamén costumes e tradicións para dalas a coñecer aos nosos socios de Erasmus, como foi o Magosto, a festa de fin de ano ou o Entroido. No Entroido, todo o centro se implicou no proxecto disfrazándose dun oficio ou costume tradicional do ano 1900, festa tradicional de Arteixo. No noso caso, fomos de mariñeiros. En marzo produciuse o confinamento, por iso, este curso en 5 anos retomamos a costa. Retomamos a costa repasando os nomes das praias e traballando a lenda do galo da praia de Bacovo e o afundimento do Genièvre de Galard da praia de Repivelo, do que fixemos un pequeno contiño e estamos a realizar unha actividade en realidade virtual coa app AR Maker. Tamén fixemos un novo reto coas familias atopando a ubicación do monumento Vixiador que se atopa no Sende Azul de Arteixo. En cada pequeno proxecto que realizamos, as familias implícanse e levan aos pequenos e pequenas de visita polo concello. Actualmente avanzamos tamén hacia aspectos máis históricos do noso concello. Temos igrexas con aspectos prerrománicos, románicos, barrocos e miramos as diferencias visuais coa Iglesia Nova de Arteixo. Simplemente traballar as diferencias estéticas e a súa importancia por ser moi antiguas, sin meterse en características artísticas. Tamén imos a traballar os petroglifos de Baer, que son uns petroglifos que se atopan moi preto do casco urbano de Arteixo e que visitaremos na primavera da man do documentalista Xavier Maceiras. De todas estas actividades, realizamos pequenas producións, dependendo da idade, como fichas didácticas, vídeos, fixemos unha postal coa técnica do stop motion, producións con debuxos e audios dos nosos nenos, como a lenda do galo Genièvre de Galard, do que actualmente tamén estamos facendo unha versión en realidade virtual. Ademais, este curso son os maiores de 5 anos os que retan os nenos pequenos a coñecer o noso concello mediante pequenos vídeos que mandan ao correo electrónico da súa clase. No noso proxecto están implicados profesorado e alumnado de todos os niveis educativos do centro, dende Educación Infantil 3 anos hasta nenos e nenas de 6º de primaria. O aumentar o coñecemento do patrimonio material e inmaterial e da historia contribuíu a aumentar a tolerancia e a comprensión cultural. A aprendizaxe do pasado axudou a concienciar sobre os valores compartidos e a importancia da diversidade cultural para unha sociedade tolerante. Os materiais compártense con licencias libres, de código aberto, para promover o seu uso e a difusión entre toda a comunidade educativa. Para rematar, deixamos vos a ligazón ao proxecto, as distintas redes sociais onde imos publicando as actividades que estamos a realizar e os nosos mails de contacto. E xa nos despedimos agradecendo a vosa atención con un exemplo dunha das nosas actividades como é o conto da lenda do galo. Esta é a playa de Bacovo. Hai unha furna que se chama Xanxián. Un pescador pensou, a donde chegará esta cova? E tivo unha idea. Trouxo un galo e amarrarle unha corda a pata. O galo soltouse e saíu correndo. O galo foi andando, andando moito tempo. Saíu por unha fonte que había barrañando. Ese sitio agora chamase o galo.
Ora, esa furna tamén se chama furna do galo.